Ola, eu son Mari e quero dedicarlle este conto a todos os nenos e nenas do Colexio Os Muíños, en especial ás miñas fillas Mar e Celeste. Aquí vai o coelliño branco. Era unha vez un coelliño branco. Un día foi buscar coles á horta para facer un caldo. Cando o coelliño volveu á casa, atopou a porta pechada e petou. "Quen é?" preguntou un vozarrón desde dentro. "Son eu, o coelliño branco, que veño de coller coles e vou facer un caldiño." "Pois eu son a cabra cabresa, e como non marches, sáltoche encima da cabeza." O coelliño foise dalí correndo á présa. Andando, andando, o coelliño atopou un boi e pediulle axuda. "Eu son o coelliño branco e fun buscar coles á horta. Volvín á casa para facer un caldiño, pero nela está a cabra caburra que me salta encima e me espaturra. Queres vir comigo?" Eu non vou, que teño medo", dixo o boi mentres marchaba. O coelliño seguiu andando e atopou un can. "Eu son o coelliño branco e fun buscar coles á horta. Volvín á casa para facer un caldiño, pero nela está a cabra cabraza que me salta encima e me esmagaza. Queres vir comigo? Eu non vou, que teño medo", dixo o can mentres marchaba. O coelliño seguiu andando, andando e atopou un galo. "Eu son o coelliño branco e fun buscar coles á horta. Volvín á casa para facer un caldiño, pero nela está a cabra cabralla que me salta encima e me escangalla. Queres vir comigo? Eu non vou, que teño medo", dixo o galo mentres marchaba. O coelliño seguiu andando cada vez máis triste, sen esperanza de poder volver á casa. Pero atopou unha formiga que lle preguntou: "Que che pasa, coelliño branco?" "Que fun buscar coles á horta, volvín á casa para facer un caldiño, pero nela está a cabra cabruxa que me salta encima e me esbabuxa." "Pois eu vou contigo", dixo a formiga. "Non lle teño medo a unha cabra caprina." E os dous volveron á casa do coelliño e petaron na porta. "Aquí ninguén entra", dixo un voceirón desde dentro. "Xa está a cabra cabresa que vos salta encima da cabeza se non marchades á présa." E dixo a formiga: "Pois eu son a formiga rabiga, como non abras, fúroche a barriga." A cabra cabrisa deulle un ataque de risa. Ah! Entón a formiga rabiga entrou polo burato da pechadura, achegouse á cabra e zas! Meteulle unha picada no bandullo. A cabra fuxiu como un foguete dicindo: "Eu son a cabra cabresa e esta casa non volvo porque non me interesa." A formiga rabiga abriulle a porta ao coelliño branco. Coas coles fixeron un caldiño, comérono e a min non me deron porque non quixeron. E colorín colorado, este conto está rematado. Ata outra!